El proyecto de Altri en Palas de Rei sitúa a Europa a la cabeza del sector en materia de sostenibilidad. Altri en Palas de Rei, eficiencia y circularidad por encima de la dimensión. La planta de Altri en Palas de Rei no afectará al estado del río Ulla o de la ría de Arousa. Dito así en plan serio, ata parece que é verdade, non? Pois isto é o que pasa cos contidos pagados por multinacionais en xornais que teñen fama de serios. Bueno, serios depende a quen lle preguntes. En fin, o que che quero dicir é que temos un problema cos xornais máis lidos do país, a legitimación que están a facer a macrocelulosa que Altri e Grinalia queren instalar en Galiza. Dende a gran manifestación que se produciu en maio de 2024 en Palas de Rei, que pretenden sexa o epicentro da desfeita, estas dúas empresas, unha multinacional portuguesa e a outra dun esquivo millonario galego, decatáronse de algo tremendamente importante. Se queren construir esta pasteira, precisan controlar tres elementos clave: o poder político, o económico e os medios de comunicación. Os despachos da Xunta xa os teñen gañados. En Galicia non está para prescindir alegremente e dicindo que non dende o principio sen analizar nada. Os intereses empresariais están en camiño e por iso agora están mercando vontades nos medios de comunicación que, non esquezas, son empresas con ánimo de lucro. E isto non é unha pedrada miña. Os 2 días seguintes á histórica manifestación de Compostela, os 3 xornais máis lidos de Galiza publicaron exactamente o mesmo titular en digital e en papel. Era unha reportaxe idéntica, pagada e coordinada dende a multinacional para ser publicada en varios xornais ao mesmo tempo os días despois da manifestación, onde se percibiu unha enorme contestación social. Pero a realidade é que, para calquera lectora, deducir que aquilo eran contidos pagados e non un intento de colar propaganda como información, pois resultaba complexo. O que está claro, e isto xa é a miña opinión, é que hai que redistribuir responsabilidades e tamén o foco da protesta. Ti fiaríaste do que vai a publicar calquera destes medios sobre Altri e Grinalia, ou sobre calquera anunciante, sabendo que aceptan decenas de miles de euros desas empresas sobre as que teñen que informar? Dixenche antes que Altri e Grinalia precisaban controlar 3 factores clave para sacar isto adiante, pero en realidade faltoume o máis importante: a opinión pública, a vontade da xente, o que pensamos nós. Por iso temos que facer oposición social e política, pero tamén contra os medios de comunicación que queren arrasar o noso medio natural legitimando a construción dunha fábrica que quere captar ata 46 millóns de litros de auga ao día e verter outros 30 millóns de litros no río Ulla. Ti que pensas destas estrategias? De quen son as responsabilidades? Son só dos directivos das empresas e dos políticos que fan as normas a súa medida ou hai máis responsables? Lémonos nos comentarios.